Álvarez, entrenador del Celta Fortuna. Hola Freddy, boas noites. Boas noites. Non sei se o debut soñado, tirando de épica, gañando 4-2 na casa no debut. Bueno, a verdad que increíble, non? Este equipo pois ten algo, xa o tiña o ano pasado e parece que non o perdemos, non? Nesta segunda división, sí que é un debut soñado diante da nosa xente, que foi a que gañou o partido, porque hoxe con 2-0 a xente seguiu impulsándonos e ao final, pois, bueno, os rapaces corresponderon e ao final, pois mira, é unha loucura de partido nos últimos minutos e ao final, pois, bueno, niso somos un equipo que nos desenvolvemos ben e levamos os 3 puntos. Con 0-2 cambias de debuxo, os trocos fundamentais para facer a remonta tamén, a aportación dentro do banco. Bueno, tiñamos que buscar cambios, non? Estábamos 0-2, con erros, bueno, graves aí neses 2 goles, prácticamente en 3 minutos, non? Encasamos ese 0-2 e, sin embargo, bueno, un equipo xoven como somos, fomos capaces de darlle volta. Tivemos que buscar cambios, pasamos a línea de 4, moita xente de ataque, ao final acabamos con Óscar de medio centro, con Antañón, prácticamente sen pivotes defensivos. Bueno, o partido se volveu un pouco máis tolo, máis de ida e volta. Cando estás perdendo, pois ese escenario de ida e volta che pode caer do teu lado, como foi, tamén pudo caer por parte do Andorra. Sin embargo, pois, bueno, ese orgullo que ten este equipo, pois foi quen de levantar o partido. Está claro que é unha victoria que lle vai dar moita confianza aos rapaces, non? Sí, claro que sí. Ao final, bueno, sabemos que vimos nunha categoría donde nos costou moito ascender e agora, pues, bueno, entramos nunha categoría que vemos que os rivais como os de hoxe nos poden sacar o balón, nos poden facer daño, como fixo o Andorra, e en eso sí que temos que mellorar. Temos que entender de que nesta categoría vai haber moitísimos equipos que nos van a facer dano, que nos van a sacar o balón, e temos que saber convivir con eso. Entonces, bueno, a partir de aí sabemos que temos algo que seguramente poucos equipos teñen, pero en canto a fútbol hoxe temos que mellorar, e o Andorra penso que foi mellor en canto a fútbol, pero en canto a coraxe, a pasión, a esa resiliencia, non, que ten este equipo, pois fomos capaces de levar os 3 puntos. Xa o dicías outro día que este Fortuna non iba a ser a cenicienta da categoría, e des dar moita guerra e moitas alegrías a esta afición, non? Bueno, de eso se trata. Ao final os xogadores saben para o que están aquí para intentar dar pasos na súa carreira. É un escenario ideal para todos eles, non? Dificultad máxima en cada partido ante grandes rivais e xunto coa nosa afición, que hoxe estivo espectacular. Non sei cantos espectadores metemos, pero a afición hoxe lle damos un 10 porque foi quen de axudarnos nos momentos máis difíciles do partido. Unha noite que vai quedar para a lembranza para ti e para os rapaces, non? Primeiro partido en Balaídos no fútbol profesional. Sí, sen dúbida. Ao final, pois, para todos, non? É a primeira victoria na segunda división. Bueno, ao final, pois, bueno, dedicarlo a toda a afición, porque a toda a afición pois, bueno, estivo con nós durante todos estes anos, e dedicarlo a ela. E logo, en especial, quería dedicarlo a unha persona que íntimo seguidor deste equipo, como é Carlos Mouriño, que sei que esta victoria vai facer moita ilusión. Esta primeira victoria do Fortuna na segunda, pois, bueno, penso que pode ser unha boa dedicatoria para el. Do césped non hai queixa, traballaron ben os responsables, non? Sí, todos nos dixeron de que iba a estar en boas condicións. O cosido, pois, bueno, fai que non se levante, e estamos nunha época do ano de que é difícil manter os campos ben con tanto calor. Sabemos onte Castalia, Cádiz a semana pasada, bueno, os campos ainda non están nas mellores condicións, pero bueno, aquí fixeron un gran traballo e, bueno, sabemos que temos unha semana larga de 4 partidos nunha semana e o próximo lunes podemos decir o mesmo do terreo de xogo. Unha máis pola miña banda, unha xornada con moita igualdade, unha liga que empeza con moita igualdade, salvo vos a Unión Deportiva Las Palmas gañades cunha diferencia de 2, despois resultados moi igualados. Non sei se vai ser a tónica xeral esta temporada. Bueno, todos sabemos de que a segunda división, a categoría tremendamente igualada, tremendamente moi difícil facer goles, pero bueno, sabemos de que temos que ir paso a paso, de que temos que ir crecendo. Temos 4 puntos e somos conscientes de que esta categoría é demasiado longa como para botar campanas, no, ao vuelo. Temos que ter os pés no chan. O importante é que nos vayamos adaptando a categoría sumando puntos, que penso que é importante de cara á confianza dos xogadores, e a partir de aquí, pois, bueno, temos que seguir mellorando moitísimas cousas para intentar ter un poquinho máis de control nos partidos que hoxe non tivemos. Boas, Freddy, enhoraboa. Hola, gracias. Xa o dicías un pouco unha das túas respostas. Quizáis a remontada esa tempada pasada a nivel mental hoxe axudaron os xogadores o recordo desas remontadas? Seguro,
seguro que sí. Ao final, pues bueno, ves o equipo que sacamos, me parece que os 11 xogadores son xogadores da temporada pasada. Ao final, bueno, estes xogadores teñen no ADN, non? No ADN celta, pois ese corazón, ese coraxe de non rendirse, de intentar, pues bueno, estar hasta o final dentro dos partidos. Sabemos que vai haber días que non vamos a ser capaces, pero ese foi un deses días, un día soñado para todos, o primeiro partido en Balaídos diante a nosa xente, e, bueno, e a primeira vitoria na segunda división, ¿no? Entonces, bueno, importante para todos. Un dos novos é Hugo Cuenca, como valoras o seu debut? Bueno, somos conscientes de que Hugo Cuenca necesita tempo, todos sabemos de que é un xogador diferencial, pero necesita tempo de adestramentos, tempo de acoplamento aos seus compañeiros, ao sistema, á cidade, ao club, bueno, como a todos, pero vamos a intentar axudarlle e sabemos de que no futuro nos vai dar moitas alegrías. Que pasou neses 3 minutos que Andorra marcou 2 goles, sobre todo o segundo de na saída do balón? Perdón, non te entendí. Sí, que pasou neses 3 minutos cos 2 goles, non sei se foi un tema mental na saída de balón na deles. segunda, sí, os goles. Sí, o primeiro gol, pois bueno, unha saída longa sobre Bernard, sabemos que eles nos viñan a emparellar home a home e, bueno, sabíamos que tiñamos que xogar con xogadores máis alonsados, bueno, perdemos ese primer duelo, logo perdemos un segundo duelo e bueno, cando se meteu na área son xogadores determinantes, non? Un rechace, logo lle cae o segundo balón ali dentro de área e fan o gol. Bueno, e o segundo, pois bueno, lógicamente, somos conscientes de que non hai que esconderse un error individual nunha saída de pelota ante un presalto deles que sabemos que o fan e, bueno, son erros dos que temos que aprender e temos que aprender. Se aprendemos con victorias, pois máis fácil, pero non nos poden costar tantos goles como no día de hoxe. Listo. Gracias. Veña, gracias.